O Lustre Rivas de Ribeira contou o pasado venres coa presentación do libro Diarios de Julio Silva de José Antonio Pérez. Neste ato tamén interviu Son Hermida. O libro Diarios de Julio Silva, editado por José Antonio Pérez, foi presentado na tarde do pasado venres no Museo Ribeirense Lustre Rivas. Este exemplar fala sobre Ribeira e a súa xente a principios do século XX. O historiador e membro da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, Xoán Hermida, comezou intervindo no acto poñendo en valor este libro. Estamos diante dun libro excepcional, tanto polo autor, Xulio Silva, como pola temática aquí recollida, como veredes. Será máis tarde José Antonio que explique, o encargado, por supuesto, de explicálo, non? E acabar como se fixo e como chegou as súas mans e demais, pero non me resisto a verter algunhas reflexións. Unha primeiro. É un libro, veredes, donde nos podemos informar, eu diría cunha visión de sociólogo, que é a vida social, cultural e política de Ribeira do primer terzo do século XX. Moitos dos que aquí estades, veredes aí, reflexados os vosos antepasados, nomes e apelidos que facían, donde militaban, que actuacións políticas, sociales, culturales, de todo tipo. Continuou falando o encargado de recopilar e editar os escritos de Julio Silva, José Antonio Pérez, quen agradeceu a colaboración dos distintos presentes no Museo Lustre Rivas. Daría grazas á Memoria Histórica, á Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica, e sobre todo as persoas, a Xoán Hermida, porque foi o que me animou a sacar adiante os diarios de Julio Silva, sacarlos á luz, e a Piri Pereiro, que non está aquí con nós, porque, bueno, foi que conversei horas e horas por WhatsApp, por teléfono, por correo electrónico para coordinarnos na edición do libro que ahora tedes aquí nas vosas mans.